Son as 6:24 da tarde. Como cada tarde estamos cociñando en directo na Televisión de Galicia, como todas as tardes estamos no A Voltas co Prato. Se aínda non nos seguides nas redes sociais a golpe de mediados de xullo, mal asunto, que levamos un ano e uns días xa facendo receitas. Por favor, seguídenos, @Voltas co Prato, e están penduradas todas as receitas que facemos todos os días do ano e que cociñan dúas persoas maravillosas que eu supoño que descansarían algo nesta fin de semana. Imos yo preguntar a Xulio e Begoña. Un aplauso para eles. Opa. Creo que si o dixen algún momento, pero é moi gracioso como entra Begoña. De verdade, o sea, igual a xente... Acelera de repente. Sí, en plan, ten como un reprise, entra... Non me dou conta, eh? Pago sin querer. Vou intentar facer, vale, vou intentar facer. Ela ven como así. Ves como un pouco así, verdad? Así, dando, non sei, chocando as Así non corraste. Unha cousa un pouco rara. Menos personal. A ver, que tal foi a fin de semana? Moi duras. Ben. Dura, como a cañoto de verdura? Pois casi, ou máis, sin cocer nada, ademais, o cañoto. Traballaste Duro, moito? traballei moito, sí. E que tal foi? Nos dous locales. Moi ben, a verdad que a xente moi contenta, nós tamén moi contentos. Mentras tanto, Xulio máis eu, que fixemos? Nada. Descansar. Mirar po techo do salón. Mirar po teito, tal, mirar o día, escoitar os paxaros, ver como pasa o verán. Eu dicía, a ver se chovera para non levantarme do sofá. Pero non... Pero non choveu. Non choveu. Bueno. Pero bueno, eu descansei moito. Pero xa estamos aquí outros luns máis, Estamos aquí. Non hai problema ningún. Bueno, señoras, señores, imos cociñar hoxe algo espectacular. A ver que nos trae, se non rompe nada Begoña, Ana de Teo. Chámome Ana e son do Concello de Teo. Hoxe mandovos ao programa unha receita de tomates recheos de carne picada e champiñóns. Abro a tapa do tomate e cunha culler quítaselle a carne ao tomate. Eso sofrito todo co allo, masca cebola, cando estea pochadiño, botolle a carne picada e os champiñóns. Logo botolle a mitad do vasiño de vermú oscuro e logo relleno os tomates con esa carne. Bótaselle o queixo rallado por encima e ao forno 5 ou 10 minutos. Espero que vos guste esta receta. Bico. Bueno. Esta sábela, ¿no? Ay. Que vicio tes, cara. ¿Cómo? Que vicio Tengo un tes. novio. Yo Bueno, tengo un novio. tomate, imprescindible, Yo tengo un novio que me cañota. lleva a la bahía. Así, a canción. Toma, que toma, ta. Sí que estás Me encanta. descansado, eh? Estou descansado. É iso que o sábado non descansei moito. É unha prolongación do sábado. Do sábado. Estamos como de volta de rosca. Bueno, tomate, algo que é imprescindible en Galicia, en calquera horta. Ademais, as hortas... É superrico. É superrico. Agora as hortas están botando tomate, están as tomateiras agora que hasta entran a roubar os tomates de tantos tomates que hai. Ti cantos tomates tes? Eu teño ningún, pero tampouco roubo. Pero na neveira seguro que tes. Na neveira devo ter agora 4 ou 5 kilos. 4 ou 5 kilos de tomates, eh? Porque nós comemos moitísimo tomate agora. Sí, és moi tomate. É cando hai. Cando hai que... E aparte é a hortaliza que máis se nota o sabor que é da casa. Sí. O sea, que máis diferencia ten. A de cámara, como digo eu, notase que é de cámara, e a da casa notase que é da casa. Sí. Begoña, ti cantas tomateiras tes? Pois teño moitas tomateiras e pouco tomate, porque en Orense, o sea, na miña zona, que estou a 800 e pico metros, pois ainda non teño os tomatiños así pequeniños. Entón, dentro dunha temporada ainda, a min quedame 15 días. Cando non teñen tomates o resto, tes ti? Teño eu. E que clases tedes de tomates? Moitos, eu planto de todo, Planto de todo. Raf, negro, rastrero... Rastrera serás ti! Rastrero é un dos millores, sabes por qué? Porque se non tens que poñerlle pau. Claro, vai polo chan. Sí, normalmente cultívanse xa con máquina, que é os dos tomates que encontramos fritos no supermercado, normalmente son de tomate rastrero. Que ides facer? Ides seguir as indicacións de Ana co seu tomate recheo ou facedes o de sempre que é pasar o Pois eu máis ou menos, sí. Ah, sí, por qué? Porque vou facer un tomate recheo. Vale, xa. A min Un tomate recheo. Gustoume moito o toque do vermú que lle dá a convidada. Eu non lle vou dar, non me vou arriscar porque non tiña contemplado. Vale. Pero vou non facer de atún no sitio de carne, porque é moi máis fresquiño po verán. E vou facer un tomate recheo que non vai nin gratiñado, nin nada, é un tomate recheo de verán. Casi como se fora unha ensalada temperada. Casi frescor, non? Sí, é o tomate frío e o recheo quentiño. Frescor tomatil de Xulio Mato. A ver que fai Begoña. Eu cando vexo tanto tomate que se están enchendo as hortas del, digo, pois hai que facer unha salsa de tomate. Ui, espera. Eu non sei facer ninguna salsa. Non, xa o sei, ninguna salsa. Pero quero aprender, podemos facer a salsa definitiva. Eu, para min, é a salsa definitiva porque é a que máis me gusta a min. Depois, claro, cada un dá o seu toque. Pero esa salsa pode usar para calquera cousa. Para calquera cousa, claro. Bueno, a ver, para pizza, sempre é mellor un pouquiño máis azucarada, ou mellor,
Vale, e despois máis seca, un poquinho máis de orego. Pois depende o que vayas a cociñar, pero esta vale para un montón de cousas. Bueno, veremos que o que pasa, señoras e señores, cociñamos con tomate. Na volta co prato marchamos con Xulio Mato. Bueno, pois mira, o primeiro de todo, eu teño tomate rama, vale? Ves uns tomatiños que están xa maduretes. Entón, o primeiro que vamos a facer é escaldalos. Para escaldalos... Pero iba a ser fresco, teu, espera. Sí, claro. Vamos a escaldar. Vamos a escaldar, entón... para pelalos. Claro, para pelalos. Pero despois vamos meter aquí en agua coxida para que estén ben fríos, vale? Vale. Entón, primeiro que faz é escaldalos, despois pélalos. Isto é como para saber valeirar ben un tomate para facer un tomate recheo. Eso, mira, primeiro, temos o tomate, a parte pola que ven a rama, vamos a abrir un pequeno... Ti como lle chamas eso? Pois zona pola que entra a rama. Vale. Cabeza e cu. E a cabeza é o cu. Cabeza e cu, claro. E no cu facémoslle unha X, vale? Por que lle faz unha X no cu? Porque nos vai axudar despois a levantar a piel para que nos vai a... Vale, trucos de Xulio Mato, Vale, mira. Trucos de Xulio Mato. Temos 3 xa, entón, metémolo en agua fervendo. Canto tempo? Nada, uns segundos, solo... Mira, ese corte que lle fixemos é o que nos vai indicar. Cando vexamos que empeza a levantar a piel... Vale. Atención Son uns segundos, o truco ten o seu aquel. É moi sinxelo, para os da casa. Claro. Facemos o corte no cu do tomate e cando o tomate este escaldando empece a abrir ese corte é cando retiramos. Mira, ves como xa empezar a separar un pouco? Amigo, vale. Pero son uns segundos, non vai chegar nin un minuto, xa verás. Vale. E despois eu teño aquí un bol, como ves, con agua e xeo, que é onde imos sacar ese tomate para que refríe rápido, claro, para cortar a cocción. Non queremos que se coza, queremos simplemente que nos axuda a que dé a piel. Vale. Vamos a ver, como se por aquí xa vai empezando. Ves como xa vai empezando a abrir? Xa casi está. Está pedindo ali, sí. Isto eu creo que xa fixamos con algunha outra verdura, non? Sí, bueno, sobre todo cos tomates. Cos tomates algunha vez xecho ben, porque cos tomates, sobre todo con este tipo de tomate, non é tan agradable topar a piel é moi grosa. Outros que ten por aí begoña, o feo, o tomate feo, o feo. O tomate feo. O tomate feo de Tudela, que é unha raza, teñen a piel moi finiña, entón é agradable para comer. Sei que decías porque os tomates de Begoña eran feos. No. Pero a mí pásame co tomate, canto máis feo, máis sabroso está. Máis sabroso está o tomate. Entón isto xa, agora vamos, ves como xa dou a piel? Mira, xa lle cascou a pel. Mira, fixadevos, ves? Simplemente o enfrialo, mira, ahora camán, ves? Mira que fácil. Vámoslo deixar un pouco máis tempo porque quero que este ben frío, pero mira que rápido pela. Alucino. Perfecto. Primeiros trucos para pelar un tomate están nos mostrando Xulio Mato. Vamos ver como lle vai a Begoña cas súas razas de tomates e de tomateiras. Veña, vamos alá. Qual é o teu plato de comida preferido? O meu prato favorito é pasta, seguro. O churrasco. Pasta, seguro, sí. Vale, pois vamos facer unha pasta con salsiña de tomate, caseira. O meu favorito. E despois vamos usar un pouquiño de pistachos. Olo. Vale, mira, eu normalmente... Sí. Na horta, non todas as... Moitas veces as tomateiras danche, imagínate. Pois un ponseche maduro, un negro de Santiago, non? Sí. Despois un destes son de barbastro. Vale, é un tomate un poquinho máis grande, moi carnoso. Ese é un negro de Santiago. Este é un negro de Santiago. Vamos coller outros. Este é un barbastro, dixeches. Sí. Outro negro de Santiago, pero máis pequeno. Este é un tomate rosiña. Bueno. E pois aquí tamén hai algún tomate rama. Vale, vamos usar así un pouco de todo, porque non se che poñen todos maduros á vez, e moitas veces, pois... Begoña ten, moitos tomates na casiña. Begoña ten. Tomate, repate que a xente tomate, só. Non teño, en agosto douche tomates dos meus. Dentro de un mes vas ter moitísimos tomates, Sí, dentro dun mes teño moitos, Por eso. Sí. Eche traer algún kilo. Por favor. Sí, ó. Por favor. E a min. No, Xulio, no. Sí, que a min gustaba moito. Mira, unha cousa importante da salsa de tomate para min é que a picada sexa fina, a primeira. Vale, botelle allo, aceite de oliva, porque un tomate frito é frito, pero un aceite de oliva bo. Vale, depois puxenlle un pouquiño de allo, picadiño, cebola, e agora vamos a botar cenoria. A veces, eu se teño puerro tamén lle boto, pero neste caso eu decanto por unha... Salsa de tomate levan todas moita cenoria, sempre. A min gústame con moita cenoria. Sí. Bueno, a ver, sí, a min gústame con moita cenoria, sí. Vale. Dalle ese dulzor tamén, que o tomate lle fai falta por o tema da acidez. E temos que corregir con menos azucre. Porque despois vai a azucarar tamén. Claro, hai que botar azucre por os tomates teñen acidez. Depende que tamén que variedade ten máis acidez ou menos.
Bueno, pois creo que chegou o momento de que veña a nosa convidada o día de hoxe a ver que lle parecen as receitas a Ana de Teo. Un aplauso para ela. Hola. Hola, Ana, que tal? Como estás? Moi ben. Moi ben. Moi ben, sí. O primeiro que che teño que pedir é perdón porque non che fixeron caso. Eu sí. Ningún. Bueno, Eu sí. Non me fixo Daquela- ningún. No. non Pero crees, bueno. tía. Ana, estou facendo Tamén tomate teño recheo, feito xa. con atún, Xulio eh? dixo, vámonos a arrimar a Xulio. Xulio dixo que ele iba a facer tomate recheo, pero bueno, só respectou de recheo. Pero son tomates recheos. Claro. O resto... Claro, o que pasa é que... Bueno, eu tamén o teño feito con atún e con E que che salmón e todo. Claro, Sí, sí, hombre. sí, sí, salmón. sí, sí. Entón xa estamos na Estades mesma... bastante, estades na onda, estades Pero na bueno, o onda. que máis me gusta é Estamos de na mesma carne. liga, menos mal, menos mal. Sonche de carne. Eu tamén, Sí, Muchos sí. son de pescado. Ese cada vez gusta máis o peixe, desde que estou neste programa, bueno, gustame todo, Buah, como absolutamente de todo. Bueno, pois eu teño aquí os meus tomates, Ana, mira. Eu xa os escaldei e peleinos, ves? Están aquí xa os tres. Ti escáldalos, pélalos. No. Non, pois eu consigo cos peles porque quedan, despois a ver, quedan moito No, máis porque eu agradables. Petit, sabes Abres, como... non, vamos abrir tamén. Petit, E vamos valeirar. Sabes como teño- escaldou? Meteu no cocer, cortoulle a cocción e xa se lle caía a pele, así, Mira. Xa lle caía. Xa, claro, sí. Literalmente. Sí, sí. Mira, eu agora abro da seguinte Ti maneira. moito Eu, aprendes aquí agora, é verdade. Faltame fai. mira, eu parto neste sentido e agora fago un cortiño por aquí. Ostras. Mira. Vale, entendo que a carne vale aproveitar. Sí, sí, sí. Vale, vale, E queda vale. o meu medio tomate para recher, para rellenar. Ves, este é o mismo. Pollo por aquí. Hai quen os abre no outro sentido. Non sei como os abres ti, Ana. Eu abro a tapa. No outro sentido. Ah, vale, se só a tapa. Ah, En crudo. É que eu- Con unha culler saco Ajá. Pois eu, e mira, eu así deixo... en crudo. Así, sí, ti abrirías, como quen di, Por eso uns por meto ao aquí. forno. é que eu na miña cabeza tiño ao revés, pensei que Estes iba a son moi facer ao fresquinhos. revés. Isto vai ser como unha ensalada temperada, vale? Vai estar o tomate ben frío, como está este ahora, e despois o recheo vai ir morniño. Ten boa pinta. Sí, a ver se eu penso que che vai gustar, é moi divertido, é unha maneira diferente tamén de tomar un tomate. Entón, por recheo teño un poquinho de allo e aceite, e agora voulle botar media ceboliña que teño aquí xa picadiña. E o que Vale, decía Cañotas, esta carne vou utilizar unha que este pochada para botarlle aí e facer como unha especie de salsiña con tomate e co atún. Ana, damoslle un mini punto a Xulio por facer tomates recheos, polo menos respetar chiso. Bueno, No vexo eu, bueno. Máis que nada polo pescado, despois o resto vexo ben, así. Pero o peixe non. O peixe. Eso que é atún, tampouco O peixe está moi ben no mar. Tampouco o peixe está Pa moi ben min, no mar, que pa frasata, min, que pa frasata. min, O peixe está moi ben no mar. Bueno, Pa vamos a ver min. como vai Begoña, veña, A ver. vente por aquí. Vente, porque isto... Hola, Ana, Hola, que que tal? tal? Boas. A ver, Chega contalle, moi ben. Bego, contalle. Mira, eu teño aquí, estou dorando un alliño, depois fixen unha picada de zanahoria e de ceboliña, ben picadiña, porque o sofrito eu creo que é unha das cousas máis importantes da salsa. Da cociña en xeral. Sí, pero bueno, o sofrito así pequeniño, neste caso, para que se doren ben todos os ingredientes, colle moito máis sabor que se o facemos en máis grande. De case 300 programas, cantos empezaríades con sofritos? Teríalos que haber contado tú, Porque moitísimo, seguro. por menos 250. Por eso digo eu. Menos os postres. Menos Tú faz eso, salsa menos en sobremesas. casa, faz salsiña casera. Sí, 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 por supuesto. Eu cebola e allo uso todo. A mí me encanta. A tope. A tope. É que sea a A base. tope. Vale, entón, ti E agora temos- vas facer unha salsa de tomate caseira, a salsa definitiva. Definitiva. A salsa definitiva. A ver, salsa de todas as salsas. para a min- salsa da túa aboa, de túa tía, de teu pai, túa nai, o que sexa. Esa salsa. Miña abuela non lle botaba A alfábega. receita da familia, aquí. Pero eu voulle botar alfábega porque me gusta moitísimo. A E a receita zanahoria familiar. tamén. Zanahoria gusta, sí. Ah, bueno, pero non é a salsa... Eu boto xa, Zanahoria. zanahoria, cebola, allo, alfábega, un pouco de perixel, pimenta negra, sal e azucre e o tomate. E tomate de diferentes variedades, porque normalmente, como nos van salindo nas tomateiras, un día tenes un maduro, outro non, entonces eu vou botar Melloros así. da casa, claro. Home, melloros da casa. Ana, gusta a pasta? Sí, Sí. encántame. E a salsa de tomate O que pasa que entendo eu jordo tamén. un pouco. Xa, parvalo. Non ves, é que eu teño, Pero- teño disculpa. Te disculpa para Primeiro todo. peixe, ahora... Entonces tampouco lle damos un mini punto a ela. No, sí, a pasta gusta. Gustache. Sí, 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 Se a tiveres pasta que escoller unha así das dúas agora mesmo, despois de ver que el ten peixe e la pasta, con que quedas? Sin probar. Non sei, porque aquel tamén ten... non sei, Non Dima, sei, tes non dúbidas, sei, sí. Bueno, pois non pasa nada, sabes por qué? Porque Teño che vou deixar dúbidas. pensar.
Vouche deixar pensar ali no sofá dos sufridores. E despois chamo. Aparte que aquí hai olor. Aquí cheira, claro. Na casa no, pero aquí cheira. Non te diches conta de que son duas cociñas. Claro. Normalmente, un le ven. Claro, é un pouco difícil. Bueno, pois... Na casa eso non se percibe. Non se percibe, iso é certo, iso é certo. Vouche pedir que vayas á zona de sufridores, sentarte ali no sofá, despois chamamos, vale? Vale. E un aplauso para Ana, que está con nos, con a voltas co prato. Begoña botoulle 750.000 kilos de tomates á súa pota. 2 kilos. Todos os tomates que había en Galicia están nesa pota. Aquí debe haber 2 kilos 300. 2 kilos 300. Mais ou menos. Polo menos. Bueno, vamos contar a Galicia cousiñas, porque vou compartir con vos unha cuestión que eu diría casi filosófica. Unha cousa que pensei algunha vez. Que pasaría se non houbese tomates no mundo? Por grandes tragedias, así, sobre todo gastronómicas. Ollo ao dato, sen tomate, que salsa lle poñeríamos aos espaguetis ou a pizza? Imaginado refritos sen tomate, ou peor, un verán sen gazpacho, salmorejo ou tomates recheos. Creo que vou chorar. Por iso é mellor deixar imaginar andrómenas e facerlles unha homenaxe como a de hoxe, inventando maneiras novas de botarlles o dente. Ou lembrar como conservalo, cousa fundamental para ser felices os 365 días do ano. Así, en salsa con pasta como fai Begoña ou recheos do que máis nos preste como os de Xulio, seguro que lle gustan hasta o máis pintado. Lembrade que, como sempre, as propostas dos nosos cociñeiros estarán nas nosas redes sociais en @voltascoprato, que se non nos seguides, mal feito, tedes que seguir, por favor. Seguídenos en @voltascoprato. Vamos con Xulio Manto. Bueno, vamos a ver. Mira, gañotas. Eu non quero un mundo sin tomates, eh? No. Mira, os tomates... Me estou acordando. De que? Que non digo o teléfono do programa. Pois, cañotas. Para unha cousa que me teño que acordar. Pois mira, porque eres nuevo. Outro día sin chapa, gañotas. 664-483419, teléfono a Voltas co Prato, por favor, chamádenos, queremos saber cousiñas sobre os tomates, se tedes tomateiras na casa, se plantades, se comedes moito tomate, queremoslo saber hoxe no programa, 664-483419. E tamén queremos saber como vai Don Bueno, Xulio Mato. Pois mira, ceboliña, ben pochadiña, vale? E aquí voulle botar a pulpa do tomate e o bonito. Ti estás atento ou estamos? Que estás, setas ou arrones? Eso, aquí estamos. Mira, que guisiño. Aténdeme aí, ó. Aténdeme aí, mira. Ceboliña, allo, aceite. Allo, aceite. O atún e a pulpa do tomate. E agora isto simplemente vamos deixar que se cociñe un pouquinho, vale? Que se faga. O sea, polo menos vai ser peixe cociñado, non? Como? Vai ser peixe cociñado. Vai ser peixe cociñado. Mira, por aquí teño as miñas... Mira. As miñas... Bueno, flipo con eso. Cunquiñas que mira que están... Hai que ter estilo para facer esas cuncas tamén. Claro, que están de maravilla. E van a estar... Sí. Escaldar, pelar, abrir e baleirar. Nada máis, é moi sinxelo, pero vale? ela sí que dixo que se abría, eu pensei que se iba a abrir ao revés. Eu tamén, depende do que sexa, tamén collo o tomate, como di Ana, abrolle por aquí, baleiro con a culler, pero ese, como dixo ben ela, cando van ir ao forno. Este está terminado. Pero fixéchelo así porque así son bocadiños, non así, No, isto vai ser, porque vais a comer así, sin ir ao forno. Que non vai ir ao forno. Que non vai ao forno. Pero é que si xo comes así, Que non vai ao forno. Bueno. Por eso fixen así. Nada. Entón, aquí teño agachado un poquinho de aceite. Vale, entón vamos a facer un aliño para esta ensalada temperada que che dixen. Mira, un poquinho de allo. 3 dentiños de allo, un pouco de aceite. E perexil. Perexil abundante, porque queremos que sexa que teña un toque así verde, vale? Abundante perexil. Abundante. Abundante perexil. Bótalle máis perexil. Vou meter máis. Bótalle máis perexil aí. Veña, botámoslle máis. Por que ten que levar tanto perexil? Porque queremos que sexa verde. Vámoslo triturar ahora hasta que a clorofila impregne o aceite. Aí vai a clorofila de Xulio Mato. Vou deixar a Xulio traballando e marcho con Begoña. Vale. Veña, vamos. A ver, Begoña. Que tal? Perdeu. Xa empezou, claro. Perdeu a pata, perdeu. Claro, perde cantidad, porque vai fervendo. Está fervendo e perdeu. Exactamente, bicho, botelle un pouquiño de alfábega e un pouquiño de perixel. Ostras, a alfábega notase moitísimo. Sí, era moitísimo, a mí gustou moito. Tamén o que estás machucando aí, claro. Sí, estou machucadiño aquí, pero agora, así que este un pouquiño máis cociñado, voulle botar machucado, que lle botei unhas 3-4 folliñas de alfábega. É que a recende, un pouquiño de perixel. Unha pasada a alfábega, Despois botelle pementa negra, que a min gusta moito a pementa negra, sal e xa está. Pois xa unha boa maneira de facer unha pregunta de concurso. Que dúas ervas aromáticas usa Begoña para a súa salsa? Alfábega e perexil. Quero repetir, por se alguén non se enterou.
Alfábega, esta. A ver, levanta, alfábega. Alfábega e perexil. Pero levanta, a ver, alfábega Alfábega e perexil. Alfábega e perexil. 664-48-349, chamade 50 euriños en xogo os primeiros da semana. Veña, por favor, chamade. Entón, isto deixas que se vaya facendo aí. Bueno, hai que deixar que se cociñe ben. Vale. Mais ou menos hora e media, benlle ben que se cociñe. Xa temos un problema con eso. Claro, pero terme que dar un poquinho de maxia televisiva. Non? Sí. Fararme o favor, por menos. E se ahora non cho dou? Pois enfádame moitísimo contigo. E voume queixar a Arzúa. Igual en Arzúa di, non lle des. En Arzúa seguro que me dan. Seguro que sí. Con tal de meterse comigo, seguro que lle dá. Vale, entón, isto agora queda aí cociñando, hasta que teñamos que triturar. Unha horiña e media. Xa ten a pasta prácticamente feita, así que vamos con Xulio, veña. Mira, cañotas. Bueno. O meu guixiño, botei xa un poquinho de pan relado tamén. E un poquinho de nata, vale? Vale. E agora, este aceitiño de perexil e allo que fixemos... Buah, o aceite está... Que mira que color ten, vamos a botar aquí un pouquiño. Despois vamos a volver a utilizar, eh? Vale. Pero aquí, para que teña ese toque do aceite do allo... Ostras. Sin cociñar, isto vámoslo triturar, para facer como unha especie de mousse quente, vale? Ah, eu pensei que iba a ter a textura de todo. Non queremos eso. Mimo. Xa verás que chulada queda e que rico queda, sobre todo. Home, teño que decir que me está sorprendendo bastante porque eu non son moi fan de decir que as receitas de Xulio están espectaculares. Pero, no xa. Curiosamente, esta picoume así un pouco, sabes? Este é o momento no que Cañotas recolle cable. Picoume un pouco, non sei, ao mellor está boa, ao mellor está boa. Xa temos, vale? Querelo probar? Sí, claro. Pois douche a proba para que vexas que isto está super rico. Queda como unha crema espesiña, como unha especie de mousse quentiña que nos vai destacar co tomate. Aí vou. Sei que te desenvexa, pero non pasa nada, eh? Eu probo por vos. Que pena que vote Ana porque xa tiñas ganado. Pero bueno, de momento non, está moi bo. Tens que probarlo despois. Está moi bo, con todo, porque o contraste é moi interesante. Está moi bo, está me gustando a túa idea. A historia é que vamos meter así. Ves? Vou coller aquí xa o meu charriño que necesito aquí para tal. Entón vai ir... Por que lles das a volta, meu? Porque así é como quero que vayan. Pero se che cae... Non cae, non. Xa verás como non cae. Entón vamos a ir formando así unhas cupuliñas. Que escoitas? Escoitas algo? Non? Perdonade por molestarvos. Perdonade por molestarvos. Xa non é que estes aquí, xa non é a súa presencia, non. Xa non é a súa presencia que moleste, non. Ten que estar aí... Ben, anda. E xa te de parvadas. Mira, ves que color queda? Non queda un color ese de tomate, vale? Sí. Queda un color un poquinho máis anaranxado, porque leva a cenoria. Sí. Vale, e agora vamos de botar a picadiña. Vale. Pois eu creo que deberíamos repartir cartos mentre estás aí, non? Dándolle voltas. Cando queiras. Veña, vamos a hablar. María Jesús de Vigo, boa tarde. Hola, boas tardes. Que tal, como estás? Moi ben. Coa boca de auga. Coa boca de auga, verdad? Sí. Coa boca salsa de tomate agora mesmo, coa boca salsa. Ten todo moi boa pinta. María Jesús, coita unha cousiña. Non sei que che parece a salsiña que está facendo Begoña, porque dicía ela que cor de tomate non ten, eso seguro. Pois, pero ten unha pinta espectacular. A que sí? La verdad, ten unha boa cor. O que está facendo moitísima, porque ten a pota chea. É para levar. Todo o equipo. Levo eu. Quer dicir, vai ser un pouco de pasta na salsa. Vai ser o prato de Begoña hoxe, non? Porque... Vas querer levar un tapo, xa te fixen unha pouca máis. Bueno, vale, unha pouca para min. Unha pouca, resulta que hoxe está xenerosa, eh? Hoxe, de repente, María Jesús está xenerosa, rapaz. Tu veche suerte. Sí. Bueno, vamos alá, por 50 euros. Que dúas ervas aromáticas usa Begoña para a súa salsa? Alfábega e perexil. 50 euros que marchan para Vigo. Moi ben. Moitas gracias. María Jesús, vas ter que ver hoxe o Celta que arranca a pretemporada, hoxe. Bueno, a ver se me animo, porque a mí, bueno, o fútbol non me gusta moito, pero bueno, igual me animo a ver. Bueno, ás 9:30. Además, creo que votan na Televisión de Galicia. Creo que votamos nós. Bueno, entón hai que velo. Un bico grande. Gracias por chamar. Gracias a vos, chao. Chao. Hasta logo, chao. Que faz, muller? Estou na colando. Como eu non pelei os tomates, para que as sementes e as peladuras todas nos queden no... Escoita. Non teñen purezas. Escoita. A miña colarás, mou. Sí, colocha. En serio? Bueno, pensarimo. Si ma cola, en serio, colas, de verdade. Non creo.
Bueno. No, que a salsa así queda moi chula, porque non parece salsa de tomate. No, é increíble. Claro, pero... Non parece salsa de tomate. É por o tipo de tomate. Xa. Se usas tomate ao mellor rastrero, usas tomate... Sí. Hai algún tomate o tres cantos, por exemplo, tamén que é moi colorado. Bueno, vamos falar co público da Voltas co Prato, vamos con Ana, que está ali sentada no sofá dos sufridores. Veña, arrancaos para lá. Vou pasar por aquí por diante tú, Ana, non quero que che pareza mal. Non tiña fame, pero... Ai, ahora entroucha fame. Toma, que toma. Entroucha fame, verdad? Ahora sí. Ahora sí, O de Xulio non o veía moi claro, pero estáme gustando. A idea da nata a min xa... A nata xa... Porque a nata que o perexil xa me convence. A ti tamén eres de gustos exquisitos, Carne, nata... Todo que engorda. Todo que vai para a barriga, non? Todo que vai para a barriga e para o cu. Eso pásanos a todos, eu creo, Eu creo que sí. Creo que nos pasa un pouco a todos. Pero temos que privarnos, pero... Bueno, ou facer un pouco, correr un pouco despois, ou andar. Bueno, non. A min ejercicio non. Comer, este é un programa para... Ni gimnasio, ni nada. Non, este é un programa para a xente que lle gusta disfrutar da vida comendo. Exactamente. Somos así, neste programa. Pois o resto, cada un que faja o que queira, pero comer... Pois eso está moi ben. Verdad, é así. Temos dúas receitas moi distintas, feitas con tomate, e non sei se conforme foi avanzando o programa quedache un pouco sorprendida con algunha ou... Cade Xulio. Cade Xulio? A de Begoña non? A de Begoña sorprendeume a zanahoria no tomate. Ah, sí? Sí. Na salsa. Eso sí que me sorprendeu. Bueno, entón, como está o nivel? Parello? Unha por riba da outra? Como ves? Vou papar e despois dixocho. Vale, moi ben. Pois nada, cando pape dixocho. En 2 minutos chámote para probar, vale? Moi ben. Un aplauso para Ana, que está con nós, con a Voltas co Prato. Veña, marchamos cos cociñeiros. Arranco, chao. A ver, Don Xulio, tomate recheos mato. Mira, xa teño as miñas cupuliñas recheas, o allo aceite por riba, e agora unha areña de sal. Unha areña, podes botar así, areña? Se fora algo grueso, sí. Boto igual, mira. Mira. Aí está, mira. Entón temos o que che decía, o recheo que temos aquí debaixo. Quenchiño, ves? E agora valo probar co allo aceite, xa verás. Vale, co allo aceite. Xa verás como cambia. Do que probache o que probas agora. Que rico. Ah, que sí. Que rico. Que rico, moi rico. Ah, que sí. Moi rico, sí. Espectacular, Moi rico o plato de Xulio Mato. Moi ben, don Xulio Mato. Cociñando con nós, con a Voltas co Prato, tomates recheos. E creo que vamos ir con Begoña e aproveitamos para levantar a nosa convidada, que se levante, por favor. Ana de Teo, que veña con nós. Un aplauso para ela. Ven por aquí, Ana. Estou nerviosa, Estou nerviosa, pois eu máis. Mira. Vamos alá. Mira pai, que pasta. Mira que pasta. Queres un lila? Podes deixar un lila. Botache queixo, Botelle un poquinho de queixo, sí, da tua zona, ademais, pero curado. Botoulle queixo, Botoulle queixo moi ben. Ven por aquí, vamos probar. Recende ben, Vamos alá. É que o queixo sempre funciona, Xulia, así. Bona, Ana de Teo. Estás preparada? Xa podo coller, non? Ti queres ir probando esa, non? Home, que... Por veña. Valle dando, e mentras tanto vamos repartir cartiños. Estaba aquí diante, probo que queirades. Vamos repartir cartiños. Con quen cheu Xulio os seus tomates? Con atún. Atún. Con atún. Atún. Prova, dalle. 664-483-419. Imos intentar repartir cartiños con quen cheu Xulio os seus tomates. E xa temos por aí, creo que... Atún. A Sara de Sarria. Sara, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Como estás? Moi ben. Encantada mirándoos. Bueno, así nos gusta. Moitísimas gracias. Por 50 euriños, con quen cheu Xulio os seus tomates? Con atún. Moi ben. Ai, asustáchesme. Moi ben, Sara, asustáchesme. Un bico grande, gracias por chamar. Hasta loguiño. Hasta loguiño, moitas gracias. Chao, gracias a ti. Chao. Chao. Meca. Esa cara. Mima, por favor, queremos ver esta cara, a cara de felicidade absoluta. Ahí está, mira. Oh, jolín. Mima, Mima.
Xulio Mato, Que tensión houve aí. Moi ben. Sorprendeume. Estaba rico, non? Sí, non son de peixe E acertaches. Bueno, pois... O perejil quedoulle moi ben. Moitísimas grazas, Ana. Señoras e señores, nos marchamos. Queden coa actualidade.